mismo. Moncho Fernández recorreu momentos a mensaxe individual para topar solución. As palabras de ánimo para reactivar os seus. Vamos, Masi, poden facelo. Pero ni Masi Cliva, nin o resto de xogadores tiveron a mellor tarde. Para mostra, este ataque protagonizado por Pavel Púmpera e Alberto Corbacho. Nos ha faltado brillanteza na ejecución, porque decías que hemos tenido pérdidas que... Yo creo que la más significativa es este 2-0, ¿no? Que van Alberto y Pavel y el balón se va por la línea de fondo. O encontro tivo dúas partes. A primeira, ata mediado segundo cuarto, na que o Río Natura Monbus, a pesar de non dar boas sensacións, marchou por diante no resultado. Desde a línea de tres conseguiu vantaxe no marcador. O Valencia foi de menos a máis. Conducido por un gran Pau Rivas, sacou proveito dos erros do Obradoiro e do potencial e a calidade do seu plantel. No terceiro e cuarto cuarto, o equipo que agora adestra Carles Durán sacou a relucir todos os seus recursos ante un Obradoiro que se foi diluindo para acabar perdendo por 73 puntos a 62. Chegou a segunda derrota do Río Natura Monbus no seu feudo. Desta vez, as indicacións de Moncho Fernández non foron suficientes para que o equipo lograra derrotar o Valencia Basket. Corbacho mantivo seus, pero o partido rompeuse no segundo cuarto. Pau Rivas e Nedovic propiciaron o triunfo de Valencia por 80-68. O domingo, tamén con 9 victorias, agarda o Iberostar Tenerife.